obxectivo lugar no Porto de Cedeira, cuarta bandeira, Concello de Cedeira. Hola! A bandeira desenvolveuse en 3 tandas. Na primeira tanda, na calle número 1 Chapela, na calle número 2 o Club de Remo Vila de Cangas e na calle número 3 o Club de Mar de Mugardos. Na primeira virada foi primeira Vila de Cangas nun tempo de 5.22. Segunda foi Chapela cun tempo de 5.29 e pechou a virada Mugardos nun tempo de 5.35. Na segunda virada continuou de primeira Vila de Cangas nun tempo de 11.09. Segunda continuou Chapela nun tempo de 11.17 e terceira foi Mugardos nun tempo de 11.34. Na terceira virada continuou de primeira Vila de Cangas nun tempo de 16.58. Chapela continuou de segunda nun tempo de 17.05 e pechou Mugardos nun tempo de 17.28. No que respecta aos tempos finais, Chapela foi quen de recuperar a primeira posición e finalizou nun tempo de 22.38.76 polo 22.45.00 de Vila de Cangas. Mugardos pechou a primeira tanda nun tempo de 23.33.23. No que respecta á segunda tanda, participaron pola calle número 1 Perillo, pola calle número 3 Castropol e pola calle número 4 Cedeira, quedando a segunda das calles libres. No que corresponde á primeira virada, virou primeiro Castropol nun tempo de 5.23 polo 5.26 de Perillo, que foi segundo, e o 5.26 de Cedeira, que foi terceiro. Na segunda virada continuou Castropol de primeira, cun tempo de 11.03. A 5 segundiños chegou Cedeira nun tempo de 11.08 e Perillo finalizou como última cun tempo de 11.11. No que corresponde á terceira ciaboga, Castropol continuou mantendo o primeiro posto nun tempo de 17.02 polo 17.06 do conxunto local de Cedeira, que era segundo, e o 17.11 de Perillo, que era terceiro. No que corresponde aos tempos finais desta segunda tanda, continuou primeira Castropol cun tempo de 22.07.83 polo 22.14.40 de Cedeira, que hoxe actuaba como local, e o 22.31.38 de Perillo, que lle serviu para finalizar terceira nesta segunda tanda. No que corresponde á terceira tanda, os participantes foron os seguintes: na primeira calle, a Esteirana; na segunda calle, Cesantes; na terceira, a Cabana Ferrol; e na cuarta, Coruxo. Moita igualdade dende o principio, xa que na primeira virada a Esteirana foi primeira nun tempo de 5.09, segunda foi a Cabana a 4 segundos nun tempo de 5.13 e chegaron terceiro e cuarto Cesantes e Coruxo nun mesmo tempo de 5.15. No que corresponde á segunda virada, a Esteirana continuou mantendo o seu primeiro posto nun tempo de 10.34. A 3 segundos chegou a Cabana e a 10 segundos chegaron Cesantes e Coruxo. No que corresponde á terceira virada, a Esteirana parou o crono nun tempo de 16.01, a 2 segundos da Cabana. Terceiro foi Cesantes nun tempo de 16.09 e pechou esta terceira virada da terceira tanda, Coruxo, nun tempo de 16.15. No que corresponde aos tempos finais da cuarta bandeira, Concello de Cedeira, a Esteirana foi quen de parar o crono nun tempo de 21.14.83, levándose esta bandeira. Segundo foi o líder desta Liga B, a Cabana Ferrol, nun tempo de 21.23.90. Terceiro finalizou Cesantes nun tempo de 21.30.71 e cuarto desta terceira tanda foi o Club de Remo de Coruxo, xa que o conxunto de Vigo parou o crono nun tempo de 21.36.09. Ao finalizar a regata, a cuarta bandeira, Concello de Cedeira, foi entregada á Asociación Deportiva Esteirana de mans do alcalde de Cedeira, Pablo Moreda, así como do mallot de líder ao Club de Remo a Cabana Ferrol, que continúa unha semana máis como líder desta Liga B.
coller a cabana vémolo complicado, evidentemente, porque é moi difícil, temos que acertar nós, teñen que fallar eles hasta ahora estuveron tamén sempre moi ben, bueno, fomos quizás nós máis irregulares que eles, está complicado, pero bueno, vamos a intentar pelear por ganar outra bandeira e nós temos os obxectivos cumplidos nese sentido. O obxectivo é conseguir o quinto posto, porque os outros están moi lonxe, que intentar manter o quinto posto e quedarnos aí. Quedan 2 regatas que vamos ir a por elas e intentar facer o mellor posible e intentar, pois iso, conseguir o quinto posto.